Estacións de tren, de autobuses, os aeroportos son hoxe un ir e vir de persoas. Para uns é o comezo das súas vacacións e para outros, con moito pesar, teñen que volver ás súas casas e retomar os seus traballos. Empezamos el martes las vacaciones, pero ya se nos acaba hoy. Ya mañana regresamos a Palencia. Bueno, pues nosotros hemos venido a veranear con mis padres 15 días y ya se nos acaba. Vamos a volar a Sevilla y de nuevo el lunes rutina de vuelta. Empezamos cuatro días más o menos. Venimos de Madrid y nada, a ver un poquito esto. Hola, boa tarde. Está a fin de semana das 1000 festas en Galicia, pero tamén un cambio de ciclo. Uns deixan de estar de vacacións para comezalas outros, Demetrio. Sí, no medio esta xornada que é un pouco transición, é dicir, hoxe xúntanse os que acaban de empezar esas vacacións na segunda quincena e os que aínda aguantan hasta mañá para volver e recuperar esa normalidade despois xa de disfrutar estes primeiros 15 días en agosto. Iso notase en zonas como esta aquí en Sanxenxo. Prisión por os 23 detidos na operación contra o narcotráfico en Muxía, entre eles o Garda Civil da Coruña, que sería informante da organización. Esta é a imaxe do alixo de cocaína incautado na praia de Arnela, este mesmo. Segue a busca desa embarcación que supostamente fuxiu coa metade do cargamento. Mediados de agosto, día 15, ademais coincide en fin de semana. Estes días hai unha remuda interesante nas nosas vilas de veraneo. Uns chegan e outros marchan porque se lles acabaron as vacacións, Demetrio. Sí, decíamos ahora en titulares, iso notase en zonas como esta de Sanxenxo, onde se xunta moitísima xente ao longo desta xornada, día de celebracións por excelencia, o 15 de agosto e sábado, así que, polo tanto, hoxe todas aquelas persoas que arrancaban o inicio das súas vacacións da segunda quincena acaban de chegar aquí, por exemplo, a esta zona, e os que xa se están a rematar, pois ainda agardan as últimas horas para disfrutar deste último día. Iso dá xa nos estampas como esta que poden ver agora mesmo, tanto no paseo como nas terrazas, como na propia praia de Silgar, completamente cheo de xente, unhas temperaturas máis que agradables, xa os 30 graus marcan os termómetros aquí nesta zona, e moitísima xente que ao longo de toda esta mañá xa disfrutou deste areal e que sigue agora mesmo disfrutando, xente que sigue baixando para a praia, xente paseando e xente que aproveita tamén agora para comer nas terrazas nos diferentes establecementos desta vila de Sanxenxo. Continuamos nun mes de agosto moi positivo en canto a afluencia de visitantes. 15 de agosto comeza unha das quincenas máis exclusivas do verán e os destinos galegos como a Sanxenxo son un dos lugares máis demandados. Xornada de facer maletas para uns e para outros de desfacelas. Llevamos más de 16 años viniendo y nada, empezamos a venir de solteros y ahora ya venimos con la familia. Estupendo, unos días estupendos, aquí la verdad es que se está muy bien, es un sitio, ya repetimos, no es la primera vez y da gusto, se está muy bien aquí. Nosotros hemos venido solo una semana, sí, una semanita, hemos repartido en otro sitio y hemos venido una semana, hemos repetido. Sí, muy bien, buen tiempo, buenas playas y buen ambiente. De todas as cidades españolas chegan os turistas atraídos polo tempo, polas praias e, por suposto, pola gastronomía. Todo máis caro, pero o prezo se aforra. Moi caro, moi caro. Pois non o sei con exactitude, pero diría máis ou menos que por 2 semanas algo máis de 3.000. Moi caro, moi caro. Non, sí. Pero bueno, son as únicas vacacións que temos en todo o ano, así que... Hai moitísima xente, sobre todo os fines de semana, é demasiado. Está todo saturado, restaurantes, todo. Está moi ben. Quizá no mes de julio foi un poquito máis floxo, pero ahora está a tope. Y buena playa, buen ambiente y muy bien de comer y Galicia calidade. Sol, praia, moita xente, unha estampa típica do mes de agosto. É tamén típico mirar ben e pensar, atoparei un oco onde poñer a toalla? Benvidos á segunda quincena agostina. Está complicado. Ben, pois este cambio de quincena neste mes no que máis xente colle vacacións deixase notar nas estacións de trens e autobuses e tamén nos aeroportos. O tránsito de pasaxeiros foi constante durante toda a mañá. Este era o ambiente na estación intermodal de Santiago este mediodía. Moito tránsito de pasaxeiros coincidindo co remate da primeira quincena de agosto.
Bueno, eu veño de Vigo, veño de Guixar, tanto en Guixar como en Urzaiz tamén hai un montón de xente. Pero sí, se nota que es fin de verano porque hay muchísima más gente en los trenes y la gente querrá moverse a su destino final antes de empezar con el trabajo. Muchísima más. Sí, el cambio es increíble. Nas plataformas das estacións conflúen esta fin de semana os que rematan as vacacións e os que comezan as súas. Empezamos el martes las vacaciones, pero ya se nos acaba hoy. Ya mañana regresamos a Palencia. Bueno, pues nosotros hemos venido a veranear con mis padres 15 días y ya se nos acaba. Vamos a volar a Sevilla y de nuevo el lunes rutina de vuelta. Empezamos cuatro días más o menos. Venimos de Madrid y nada, a ver un poquito esto. Na estación de autobuses o panorama é semellante. Aquí atopamos peregrinos que comezan o camiño e outros que acaban de rematalo. Sí, vamos fazer o caminho de Santiago. Já está día 24. Sinixo a mí. Para min as vacacións acabáronse. Fixen o camiño portugués e foi estupendo. Amazing. Imaxes como estas vanse repetir nas estacións e aeroportos ao longo desta fin de semana de mediados de agosto, un dos períodos do ano con maior número de desplazamentos. E claro, todo coincide, estamos en plena operación especial de tráfico do 15 de agosto. Millóns de desprazamentos polas estradas. A DXT recomenda circular con moita precaución. E precisamente imos conectar en directo nestes momentos coas cámaras da DXT e comezamos pola Coruña na Ponte da Pedra. Está o tráfico totalmente fluido, vense algún vehículo que ten que frear para no momento dos accesos, pero é un tráfico totalmente normal para estas horas da tarde dun sábado. E cambiamos e imos ata Ponte de Rande, que é a ponte, xa saben, a entrada da cidade de Vigo que conecta con Morrazo, onde tamén comprobamos que o tráfico é totalmente fluido, sen ningunha incidencia. Unha muller de 86 anos morreu no concello coruñés de Abegondo atropelada por unha moto. A muller era veciña da zona que regresaba da casa duns amigos. Os servizos de urxencias non puideron facer nada por salvarlle a vida. O accidente ocorreu nesta recta do lugar de Vilar, na parroquia de Crendes, e un motorista que circulaba pola estrada comarcal AC221 arrolou unha muller de 86 anos que invadiu a calzada. A veciña dali da zona que viña da casa dunhos amigos e, bueno, pues a mala sorte estaba aí pa ela que o motorista non puido esquivala e acabou na traxedia. De inmediato se desplazaron ao lugar os servizos de urxencias médicas, os bombeiros de Betanzos e a Garda Civil de Tráfico que levantou atestado do accidente. Cando chegamos a persoa xa estaba ali no chan, había 3 persoas ao lado dela intentando reanimar e foi imposible. E xa che digo, ao momento xa chegou a medicalizada que xa se puxeron a intentar recuperala e non puido salir. Segundo os datos da Garda Civil, o motorista circulaba correctamente e deu negativo nas probas de alcohol e drogas. Un mal golpe puido estar detrás da traxedia. O motorista sei que saía de traballar da súa empresa e iba para a súa casa, como facía todos os días, e polo que nos contan ali a xente que o presenciou nin chegou a que era o motorista da moto, o sea que tuvo que ser un golpe a unha velocidade moi reducida. Os veciños do lugar de Vilar están conmocionados pola traxedia. A familia da vítima é moi coñecida por ser propietarios dun local hostaleiro na zona. Dende a Garda Civil piden prudencia a hora de camiñar polas estradas e utilizar en todo caso as correspondentes prendas reflectantes. A hora de cruzar, facelo polas zonas sinalizadas. Neste caso, a vítima non levaba o chaleco reflectante. Un veciño de Redondela, de 47 anos, faleceu nun accidente en Vigo. No barrio de Cabral, un particular avisaba ao 112 de que un motorista tivera un accidente nunha rotonda en sentido saída da cidade. Os sanitarios acudiron ao lugar, pero xa non puideron facer nada por evitar o falecemento desta persoa. E a Garda Civil investiga un veciño de Ferrol por conducir supostamente baixo os efectos das drogas e sen carné. Detectárono en Outeiro de Rei, na provincia de Lugo. Durante un dispositivo conxunto de verificación desenvolvido por unidades da Seguridade Cidadá e tamén de Tráfico de Lugo, os axentes deronllo alto ao vehículo tras observar que o home circulaba sen facer uso do cinto de seguridade e ao facerlle as probas descubriron que daba positivo en drogas e que tampouco tiña o carné. E 2 horas andou vagando polo monte e polos camiños de Lobios un condutor portugués que tivo un accidente de tráfico na fronteira. Ata que unha familia da aldea de Compostela, no Lindoso, lle prestou axuda. O home está ingresado, evoluciona ben, pero o coche segue sen aparecer.
Filomena, veciña de Compostela, unha pequena aldea de Lobios, foi a primeira en lle dar auxilio ao home accidentado. Contanos que nin sequera petou a porta do desorientado que estaba, que sentou nunha pedra ao pé da súa casa e pediu que avisasen os servizos de urxencia. Miña filla mesmo foi a quen llo dixo, se podía chamar por teléfono, chamar a policía, chamar algo que viera aquí onde uma ambulância ou o que fora que estaba mal. Que teve como uns 10 minutos ou 15 que teve sentidos assim que se cousou. Pero quando despertou que se levantou e veu, pero viña cheio de dolores, depois diz que lhe devia aqui, que eu non sei que era aqui na espalda. Non sabe nin como se chama, nin cantos anos ten, un home de mediana idade, veciño dunha aldea do outro lado da fronteira, que, segundo lle contou, sufriu un accidente de tráfico co coche do traballo e perdeu o coñecemento. Cando se puxo de novo en pé, comezou a camiñar na procura de axuda ata que chegou aquí. Eu lhe di que veu todo o tempo a carretera como estas. Normal, que lle preguntaban se tiña vindo por o monte, se non tiña por aquí, e depois explicou que tiña vindo por estas. Que aquilo parece que lhe costaba un pouquinho a falar. Trasladaron ao Hospital de Ourense e ata ali foi a Garda Civil de Tráfico para averiguar onde quedou o coche. Seguiron as súas indicacións, pero non atoparon nada. Alguén dixo que estaba en Ourense na residencia ou en algún hospital ou algo, pero exactamente non. Bueno, comunicou nulo un motorista destes de Seprona, que andaba investigando a ver se encontraban o coche ou tal e cual. A Guardia Civil subiu por aí que arriba, supón que é unha carretera que vai hacia Río Caldo, de Ludeiros hacia Río Caldo. Deste barrio hasta Río Caldo, unha pista moi estreitiña, que sigue moitas curvas, moito desnivel, eu non sei se iría por aí. Andan, que extraño, nin frenadas, nin hai cousas raras. Sabe Dios de onde viña procedía o señor, exactamente. A Garda Civil de Tráfico sospeita que o accidente puido ser na zona portuguesa e xa lle pasaron aviso á GNR. Prisión pros 23 detidos na operación contra o narcotráfico en Muxía, entre eles o Garda Civil da Coruña, que supostamente sería informante da organización. Segue a busca da narcolancha, que supostamente fuxiu coa metade do cargamento. É a imaxe do alixo de cocaína incautado na praia de Arnela no momento da descarga, 1.617 kilos de cocaína repartidos en 49 fardos. Operación de Gran Calao, que se está traballando conxuntamente Garda Civil, Policía e Vigilancia Aduaneira. Foi unha investigación longa de máis de ano e medio que comezou coa aparición deste narcosubmarino medio fundido na entrada da ría de Camariñas, xa sen mercadoría. Detrás de ambos cargamentos, un mesmo grupo estable, asentado na Costa da Morte, sobre todo en Muxía, e especializado en grandes alixos en darlles apoio logístico a varias organizacións internacionais. Dun paso máis na desertallamento deste tipo de bandas ou deste tipo de organizacións que están importando, droga ao noroeste de España. Sigue aberta e non se descarta que nas próximas horas haxa máis detencións. Ata aí a pouca información oficial que transcendeu. O resto foise sabendo por filtracións. Primeiro que os colleron na hallada xusto na metade da descarga e que a narcolancha fuxiu coa outra metade da mercadoría. Calculan que cuns 1.500 kilos de fariña. Na Arnela caeron máis dunha ducia de persoas, entre eles o suposto líder do grupo, un veciño de Muxía que tiña a súa propia casa como base, tanto para as reunións en que se organizaban as operacións como para almacenar os alixos. Aquí na nosa zona iso é moi normal. Os narcos levaban tempo cos móviles intervidos. Polas conversas, os investigadores destacan o papel do Garda Civil arrestado en Camariñas, íntimo do xefe, e clave en labores de asesoramento e como informante. Estiman que este suboficial da Comandancia da Coruña moveu máis de 400.000 euros nos últimos 5 anos. Durante máis de 24 horas houbo rexistros por todo Muxía. Anduveron mirando nos baixos, entraron en casas tamén a revisar as casas, sei que houve moito revuelo. Os guardias estiveron aí todo o tempo, entonces para arriba para baixo, marchaban uns e viñan outros, marchaban uns e viñan outros. Tamén noutros concellos da Costa da Morte na contorna da Coruña e máis ao sur. Suponse que aí están os verdadeiros xefes da organización. En Boiro, Sanxenxo e Vilanova detiveron 9 persoas, unha delas fillo dun narco con nome. En total confirmáronse 23 arrestados que xa están en prisión. Aquí no plató estamos seguros que absolutamente todo o mundo que estea vendo Galicia Noticias ten hoxe unha festa a menos de 10 kilómetros. O 15 de agosto é tremendo, como tremenda tamén é a festa do xamón da Caniza, que hoxe cumpre 60 anos. En nada, imos ali en directo para ver como lles vai.
En este punto do programa imos dar unha volta polo país da man das cámaras da nosa web e comezamos no norte, na Coruña. A diferenza que todos estes días de atrás a cidade herculina, pois xa ben, reuse hoxe cos teus cubertos, a verdade é que estábamos afeitos a ver o azul que provoca o sol nesta praia do Orzán, tan diferente hoxe. 20 graus e posibilidade de chuvia na Coruña. Pegamos un chimpo de 190 km a outra punta do país, aí xa cambia a cousa, En Baiona a estampa é totalmente diferente, case non nos fan falta gafas de sol para mirar a pantalla. Día solleiro, cuns fermosos 29 graus de temperatura. No interior da provincia de Lugo están de sorte hoxe, non abafan de calor, como ven sendo habitual estes últimos días, 24 graus nestes momentos na cidade da Muralla. En Ourense hoxe van chegar aos 32 graus de temperatura cos ceos limpos. Nestes momentos están a 30 graus. É unha situación moi semellante á de Ourense e a que teñen en Pontevedra e despedimos este repaso cos 31 graus que van a alcanzar hoxe na cidade do Lérez, pero iso sí, con bastante máis humidade que en Ourense. Hai algo de nubes e mesmo algunha poalla caeu no norte do país, pero se andan polo sur seguro que notan a calor abafante que vai en moitos sitios. Tanto é así que a Xunta vén de decretar a alerta vermella por episodio de calor no interior da provincia de Pontevedra, Xoán. Si, son en total 16 concellos do interior da provincia de Pontevedra, dende Agolada no norte ata Caniza nos sur, os afectados pola alerta vermella decretada pola Xunta ante a previsión das altas temperaturas que se van producir neste sábado festivo. Unha alerta que implica recomendacións para a protección da saúde, sobre todo para as persoas con risco, protexer a cabeza, evitar actividades ao aire libre nas horas centrais do día e unha hidratación constante. Na zona das Rías Baixas, Valdeorras e a montaña de Ourense e tamén na beira do Miño o nivel de alerta é laranxa. Poden acadarse temperaturas que superen os 37 graus nalgúns puntos como o concello de Arbo e uns 20 graus de mínima. Ademais, o risco de incendios está en nivel extremo pola presenza de vento do nordés. Grazas, Xoán. Non nos movemos moi lonxe de Covelo. Imos agora en directo a unha das 1000 festas que se celebran esta fin de semana en Galicia. Na Caniza están a tope coa súa tradicional feira do xamón que chega aos 60 anos de historia, que non son poucos, Andrea. Efectivamente, 60 anos que non son poucos celebrando esta festa gastronómica que ano tras ano demostra que o xamón daqui da Caniza é o mellor. Estamos aquí con Víctor, que é embaixador daqui do xamón da Caniza, cortador, tamén xurado deste concurso nacional que estamos vendo agora mesmo aquí en directo. Bueno, que pode atopar a xente que se achegue hoxe aquí ata esta carballeira? Bueno, aparte de troula, festa, música e gastronomía, pois temos a 11ª edición do concurso de cortadores da Caniza, do que veñen cortadores desde todos os puntos do panorama nacional, incluso temos nunhas ocasións de Portugal, que xa é internacional. Bueno, está moi reñido e temos moitas cousas que puntuar e temos que estar atentos a moitos factores. A maioría veñen, por suposto, para probar o xamón. De que modalidades podemos probalo? Porque eu xa estuve vendo por aí bocadillos, empanadas, croquetas, de todo, non? Pois temos croquetas de xamón, xamón asado, temos tortilla de xamón, temos o xamón curado, como non podía ser de outra maneira, e despois agora xa temos postiños con torreznos e derivados tamén do porco. Variedade para todos os gustos. Bueno, falamos sempre do xamón da Caniza, é moi famoso, pero iso porque que condicións se dan aquí nesta zona para que este xamón sexa o de mellor calidade? Pois temos un microclima que ten que ver moito coa altitude que temos e tamén cos invernos que son menos húmidos e máis fríos. Temos corrientes de aire que entran dende o norte que facilitan a curación do xamón. Antes falábamos tamén da matanza, non? Aquí a matanza tamén é o sistema tradicional. Antigamente tiñamos o problema de que as bodegas eran moi baixiñas. Entón, cando se sacrificaba o porco, a cabeza arrastraba no chan. Entón, en vez de agarralo polos pezuños, como se fai no resto de España, nos facémolos polo oso da rabadilla. Entón, iso confírelle esa forma redonda que ten o noso xamón tan característica que non o hai noutra parte do mundo. E, por suposto, o xamón cortado a man e no momento, non? Imagino. Sempre a man, por suposto. De feito, é que o sistema de corte é diferente, as fibras que percorren todo o xamón están en disposición para cortalo o coitelo. Co corte de máquina sempre perde un pouquiño. Inda que, claro, son tantísimas racións que non podemos atender a todos a man, claro. Bueno,
Bueno, e vemos aquí a estes profesionais cortando o xamón, vemos aquí as mellores técnicas. Que valorades vos o xurado logo cando tedes que escoller quen é o gañador? Pois é moi importante o aproveitamento da peza. Non podemos sacrificar animais para despois tiralos á papelera. Entonces pesamos os xamóns antes de comezar, contabilizamos as racións que salen e pesamos o que marcha para a papelera. E aí sabemos se foi ben aproveitado ou non. Despois teñen que facer 3 platos de 100 gramos xustos. Si pesan 105 ou 95, puntúa menos. A rectitude no corte, a presencia do cortador, a limpieza na mesa, tamén, bueno, teñen que sacar un plato de cada zona do xamón, punta, babilla, maza, e despois temos un premio por plato artístico, que aí cada un solta a súa imaginación e damoslle renda solta. Pues moitísimas gracias, Víctor. Quedamos aquí moi pendentes deste concurso nacional de corte de xamón e, por suposto, de toda esta xente que viu aquí a catar o produto estrela, a caniza. Pero gusta o jamón e ben, viñe probar. A ver que tal. Sí, moi bo, moi bo. Comimos un bocata xa para desayunar, é moi ben. Nos está encantando. Bueno, sí, el producto de aquí típico. De hecho, tenemos 3 hijos y estábamos diciendo que el año que viene venimos, pero con nuestros hijos para que lo prueben, porque es espectacular, la verdad. Bueno, a ver, é unha festa moi boa, mete moitísima xente. Está moi ben, a ver, degustas un pouco que é a especialidade daqui, máis ves un pouco o ambiente que hai. Creo que xa o dixemos 5 veces. Estamos na fin de semana máis festeira do ano. O 15 de agosto, a Santa María, que se celebra en dúcias de lugares do país, e ollo que cadra tamén co San Roque, mañá domingo. Da festa da auga ninguén sae seco. Vila García leva dende 1984 mollándose cada San Roque. Para este ano agárdase unha gran afluencia de xente que non debe esquecer a funda impermeable promóvil, o calzado pechado e as pistolas de auga, por suposto. En Marín xa empezou a festa corsaria cunha representación teatral. Recrean a batalla da Guete en recordo da vitoria sobre os ingleses de Juan Gago de Mendoza. En Laxe, o máis importante da festa sucederá o luns, o simulacro do naufraxio, unha homenaxe da xente do mar á Virxe do Carme. Na contorna do cruceiro do Ío en Cangas terá lugar a danza de San Roque ou dos peregrinos, un baile tradicional que data do século XIV. É ben máis moderno o pobo fantasma de Chaioso, en Maceda. Pero xa van aló máis de 20 anos de terror, organizado pola Asociación de Veciños e coa colaboración de máis de 100 voluntarios. As festas gastronómicas teñen o seu oco estes días, obviamente. En Cabo de Cruz, Boiro exaltarán un mexillón. O ovo fritido protagoniza a celebración desta fin de semana en Cervo. E non pode faltar a festa do xamón da Caniza, que celebra a súa edición número 60. Centos de parroquias festexarán o San Roque, a Nosa Señora ou as dúas. Non é casual logo que sexa tamén a gran fin de semana das orquestras. Tamén haberá celebracións patronais en dúcias de parroquias e vilas: Melide, Cedeira, Caldas, Viveiro, Chaián, Viana do Bolo, Beariz, Entrimo, Fisteus. Porque esta fin de semana Galicia será o país das 1000 verbenas. E Castrobuxán en Vimianzo tamén, que faltaba esa por dicir. Nestes meses de verán son moitos os turistas que veñen a Lugo para gozar da cultura das tapas. Moitos establecementos adáptanse nestes días para poder chegar a todo. A cidade de Lugo é coñecida en toda Galicia pola fama das súas tapas, pero nestes meses de verán son moitos os turistas do resto de España que tamén chegan á cidade da Muralla e o descobren por primeira vez. Sí, es bastante diferente aquí en Lugo las tapas. Bueno, pues tomas 2 o 3 vinitos y prácticamente has cenado casi, ¿no? Te dan muchas tapas individuales y después te pasan la bandejita para coger más tapas. Está muy bien, la verdad, fenomenal. Lo aconsejo. Y Lugo, desde luego, para tapas y para restaurantes y tal es de lo mejor de Galicia, que ya es decir, ¿eh? Nos locais notase tamén un aumento na demanda. A xente de Lugo marcha de vacacións, pero veñen moitos de fora e teñen que adaptarse ás súas costumes. Nosotros normalmente tiñamos a cociña aberta de 1:15 a 3:30, non? Entón agora, xa che digo, esta segunda quincena de xullo e o mes de agosto vamos estar hasta as
4 menos cuarto, entón damoslle ese cuarto de hora máis pois, para que a xente pois, o que está visitando que poida chegar con tranquilidade e non teña que ser todo un pouco aí ás carreiras. Uns turistas que veñen buscando as comidas típicas galegas, aínda que algúns pratos non entren moi ben nos meses da calor. A mí las tradicionales, pero también hay bastantes restaurantes que ponen tapas un pouco máis imaginativas, vamos a decir. Optamos pola comida, pola cociña tradicional, pois un caldo galego, vendemos tanto caldo galego de tapiña tanto no verán como no inverno. Sorprende que calor que fai aquí no verán, pois que piden moito caldo galego. Todo nun momento onde certos locais teñen tamén que cambiar elaboracións para poder chegar a todo. Estáse máis ben dando xa unha tapiña só ou un pincho un pouco en función do tempo que hai para desarrollar. Eso, porque claro, dá moito traballo, non é só o coste do produto, senón a elaboración, o servicio, entonces faise máis unha tapiña, un pouquiño máis elaborada, ao mellor, pero sí que sorprende, gusta moitísimo. Unha cultura da tapa onde son benvidos veciños e visitantes. Pois ata aquí o Galicia Noticias do 15 de agosto, pero non se vayan que a información continúa no Telexornal. Iso sí, antes quedan con Xesús Peleteiro e a previsión do tempo. Ata mañá.